Eu estive en Gondomar participando nunha actividade de espazolectura, en concreto no club Sete Vidas. A verdad que foi unha experiencia moi agradable e sorprendeume moito ver como é posible facer unha biblioteca moito máis que un depósito de libros, con moitas actividades para maiores, para pequenos. Pareceme unha experiencia extraordinaria que debería de continuar por unha biblioteca digna.